O That's English é a modalidade a distancia da Escola Oficial de Idiomas. Tanto si es alumno do That's English no IES Xesús Taboada Chivite como da modalidade presencial que en Verín se imparte no IES García Barbón, de facto, administrativamente é alumno da Escola Oficial de Idiomas de Ourense. Na modalidade presencial tes que asistir máis horas de maneira presencial. Na modalidade de distancia, que é o That's English, asistes a unha clase, a unha titoría de 1 hora e media semanal. En todos os xeitos, o ser un curso a distancia, esa titoría de 1 hora e media a semana non é obrigatorio a asistencia, enda que sí é moi recomendable. Para matricularte no That's English, fago un paréntese para dicir que no Taboada Chivite os niveis que impartimos son o B1, o primeiro de B2, o segundo de B2 e o C1, tes que acceder á dirección www.thatsenglish.com e aí é como un se matricula, xa é moi intuitivo, vale? Matriculaste a través desa páxina. E tamén se paga coa tarxeta, recíbese un email co xustificante de matrícula, xustificante de pago, e ese email hai que imprimilo para deixalo na administración do That's English. Unha vez que eu teña todos eses xustificantes, todos eses documentos, levos á Escola Oficial de Idiomas de Ourense, insisto, sodes alumnos desa Escola Oficial, e me dan os vosos libros de texto que reparto o primeiro día de clase. Ben, acabo de dicir que os niveis que se imparten no IES Xesús Taboada Chivite son o B1, o primeiro de B2, o segundo de B2 e o C1. En que nivel te podes matricular? Ben, para matricularte nun nivel é preciso ou ben acreditar que tes o nivel anterior, que podes telo non pola Escola de Idiomas, o mellor telo por Cambridge, ou por Trinity, ou por Oxford, vale? Se acreditas o nivel anterior, podes matricularte no nivel seguinte. Se fixeres bacharelato por inglés, podes acceder ao nivel B1. Se non tes ningún tipo de acreditación, entón terías que presentar unha proba de nivel. Podes facer unha proba de nivel que hai online na propia páxina, e a min remítenme os resultados desa proba de nivel, o writing, para que eu o corrixa, pero, aínda así, terías que quedar comigo para facer a parte de speaking presencialmente. Ou tamén podes facer a proba de nivel presencial, que no Taboada Chivite vai ser o xoves, día 18 de setembro, ás 4:30. Ben, cando te matriculas, como dixen anteriormente, a parte de poder asistir a esas titorías de 1 hora e media semanal e de presentarte sin ter que facer ningún pago ás probas certificativas, vale, que se convocan a través do DOGA e se celebran en Verín na Escola Oficial Modalidade Presencial, é dicir, no IES García Barbón. Aí se examinan tanto o alumnado da modalidade presencial como o alumnado do That's English, vale? Entón, insisto, o matricularte, asistes ás clases, texa pagada a proba e recibes 2 libros de texto, un que chegaría ata o mes de febreiro, finais de xaneiro, e outro ata final de curso. Os libros de texto son os típicos dun curso a distancia, é dicir, todo aparece solucionado, porque, como vos dixen anteriormente, non é obrigatorio asistir ás clases, porque é un curso a distancia, no cual ti pois vas traballando o teu ritmo na túa casa e vaste autocorrixindo. De todos os xeitos, sí que é moi recomendable a asistencia, porque hai 2 destrezas, que son as do writing e as do speaking, que son, bueno, máis difícil que non chas corrixe, vaya, o libro de texto, nin a plataforma online. É dicir, ti vas recibir 2 libros de texto e tamén unha clave para acceder a unha plataforma online que basicamente, unha aula virtual, donde tes eses mesmos libros de texto, pero en formato digital, e vanche corrixindo todas as actividades que faz de listening, de reading, automáticamente. Ben, de todos os xeitos, insisto, é recomendable asistir a esa titoría presencial de 90 minutos semanais.
Unha cousa que eu fago é que creo un grupo de WhatsApp por nivel no que comparto todo o que se fai na clase, de xeito que se non puideches asistir á clase, pois vas ter o que fixemos nese grupo de WhatsApp. Incluso fago grabacións, explicacións. Ben, nas clases, nos cursos certificativos, que son B1, segundo de B2 e C1, eu o que fago fundamentalmente son exames certificativos, porque para que entrenar o tipo de proba a que vos ides ter que enfrentar ao rematar o curso. E pídovos ou recoméndovos que vos traballedes o voso ritmo na plataforma, é dicir, que a plataforma e os libros de texto sexan algo que vos ides facendo na casa para reforzar, para facer máis readings, para facer máis listenings, para practicar máis gramática, pero eu nas clases no que me vou a centrar fundamentalmente vai a ser en modelos de exame de probas certificativas. Con respecto aos horarios, C1 serán os martes de 4 a 5 e media, B1 os martes de 5 e media a 7, primeiro de B2 os xoves de 4 a 5 e media e segundo de B2 os xoves de 5 e media a 7. As clases comezan o día 25.